Onte demos contado os orzamentos que aprobou o Concello de Chantada para 2016 que acadan os 5,5 millóns de euros cun investimento que medra lixeiramente ata os 411.000, tamén dos motivos que levaron a socialistas e a por Chantada a votar en contra. E hoxe recollemos a interpretación que o Grupo Popular fixo destes números o que os levou a absterse na votación a nosa abstención ben debido a que eh, entendemos que calquer goberno, neste caso INTA, necesita un, unha ferramenta como é o presupuesto para traballar o noso voto non era necesario e ademais o grupo de goberno que a súa maioría sacou no diante. Entendo que era un pleno o pleno de presupostos, é o pleno máis importante do ano, que era manifestar aquí a, a miña inquietude para que nos seguintes plenos cando se volva a tratar os presupostos forzamento do Concello sexe un pleno monográfico porque un pleno requiere moito tempo e como ben sabedes salimos dali cerca de unha da mañá O portavoz do PP tamén compara negativamente o volume deste presuposto con outras anualidades É un orzamento cativo, un orzamento continuista un orzamento que xantada merecería un pouco máis porque comparando con con orzamentos anteriores ben, vemos que únicamente se incrementa en 56.000 euros, o cual nos parece unha cantidad de ridícula, porque vemos que estamos frente da crisis, vemos que donde se incide é en impuestos directos sobre cidadanos porque vemos que a maioría dos ingresos donde se aumentan é no IBI que repercuten directamente nos cidadanos e, por tanto, vemos que se deberíase buscar un mmm, orzamento, buscar presupuesto, buscar ingresos noutro tipo de capítulos, noutro tipo de administracións e que non fora directamente sobre os cidadanos. Falan tamén dun proxecto pouco ilusionante e continuista con respecto ás políticas do partido de goberno en o que se refire ao capítulo de gastos non comparten a distribución. Únicamente se aumenta o capítulo de gastos de personal e incrementase en 145.000 euros representa a masa salarial. Quero recordar en datos máis ou menos así absolutos que a masa salarial aumentas 6%, e o capítulo de gasto personal supón un 44% do orzamento. Entendemos que é unha cantidad excesiva, tamén nos sorprende que o concello estime, ou o grupo de goberno estime que unha parte dos ingresos este ano van vir de edicios. Bueno, sorpréndenos porque, evidentemente, é gratamente, incluso, podría decir, porque isto é debido a que o Concello prevé que vai, xa, que vai a haber novas obras. Ojalá as haya, non vemos que haxa tanta oportunidade de crecemento en base ao, oicio ICIO. Despois, tamén hai un ingreso de transferencia de outras administracións, moi ridículo, 80.000 euros, que nos parece pequeno, entendemos que o señor alcalde, con a dedicación exclusiva que ten, debería traballar un pouco máis polo pueblo, debería ir a diferentes administracións e isto debería reflexarse nos seus Por outra banda, os algo máis de 400.000 euros en investimentos vense superados, segundo queres alientar Rodríguez Medela, por outras partidas. Os investimentos son, quero recordar, que eran 400.000 euros, pero hai partidas maiores que eh, o pago de débeda que eran 430.000 euros. Chamamos a atención este tipo de cousas. E tamén, hai política de gasto social, gasto de emergencia, deuda pública, chamamos a atención que deporte este en cuarto lugar, vemos que hai unha minoración moi importante en fomento de emprego, que hai unha minoración importante en políticas de industria e comercio, e vemos que hai unha desaparición total do que é a política do no medio rural, o agro únicamente aparece en catro pistas. E, por tanto, a nosa intención, o noso rogo foi que en presupostos ou orzamentos posteriores as políticas de base, as políticas do medio rural, conten un orzamento específico. O PP tampouco é optimista no que se refire á débeda do Concello, pese a súa reducción. A débeda viva do Concello sigue sendo moi alta, estímase que a final de dano 2016 rondará 2.800.000 euros co cual o cidadanos chantada deben saber que todavía estamos un bien de devedados máis adiante, despues dos forzamentos eh, intentarase ou intentouse modificar o plan de axuste entendemos que todavía é un pouco cedo pero bueno, nos estivemos porque creemos que chantada debe mellorar, pero bueno as cifras que antes nos deron son pesimistas, non invitan a lanzar cohetes e, por tanto, pensamos que hai que ser máis cautos.